Bueno, bo día, Pancho Casal, Bo día. candidato á presidencia da Xunta pola Marea Galeguista. Sí. Como te sentou no debate cando te presentaches como Pancho Casal e inmediatamente o moderador chamoute señor Casado? Bueno, é normal, o sea, non son un recén chegado á política, porque xa levo 3 anos, pero bueno, entendo que unha persoa que non ten a trayectoria, entre comillas, política que tiñan os outros candidatos, eu nos meus 42 anos de trayectoria profesional, pois me dediqueime só 3 anos á política, non? Entón, bueno, acepto de bocado que non teñan claro quen son. Vamos a arrancar, vamos a Sí. voltar. Vamos a arrancar polo principio. Sí, Ti onde naceches? en Coruña. En Coruña. Sí, E ali fixeches a tua infancia, pasaste de aí? sí. Eu nací ao carón do Mercado de San Agustín, que é un dos barrios populares da Coruña, o limítrofe con Monte Alto. Depois vivín casi toda a miña vida, o resto da miña vida en Monte Alto. Estábamos todo o día ali en María Pita, pero había días que viñan os pirulos, que chamábamos os municipais, e nos quitaban as pelotas, e era porque viña Franco, ca guardia de Franco, non? Eso era a única, digamos, sensación que tiñamos de que era a ditadura en aquel momento, non? E logo fixeches unha enseñería industrial. Sí, fun a Madrid a estudiar enseñería e decidíme por ir ao ICAI, que era unha escola dos jesuítas, porque me dixeron que ali, se estudiabas verdadeiramente moito, se traballabas moito, era posible ir ano por ano, co cual eu podería manter a beca, porque non diferenciaba que estudaras xeografía e historia ou enseñería industrial no ICAI, que era en aquel momento a escola máis selectiva do país, no? Do país do Estado. Entón, bueno, pois xa digo, o conseguín, rematei a carreira aos 21 anos. O primeiro ano e o segundo ano foron moi duros, porque había que aprobar todas as asignaturas, se suspendías unha tiñas que repetir o curso inteiro. O segundo ano, xa, se non aprobas todas, mandábanche á rúa. A partir do terceiro xa, bueno, a cousa era máis doada. Entón, bueno, pois, digamos, captáronme, non? O sea, eu estive no Partido Comunista hasta o ano 76, cando nos reuniunos Carrillo, cando chegara, sabes, Capeluca e tal, e reunimos na Facultade de Filosofía en Madrid, na Complutense, e nos dixo que había que aceptar a bandeira e ao rei. Entón, ese día eu, aquel carné do Partido Comunista que levarlo encima se podían caer 4 anos de cadea, no? O quemei ali, porque isto non pode ser, e aí rematei o que foi a miña primeira etapa política, entre comillas, no? A verdade é que foi unha época moi intensa, pois cambiando de piso no ano 73, a partir dos feitos de Ferrol, despois o suizo do Milún, bueno, pois a presión policial era enorme, eu tiña que estar cambiando de casa de vez en cando, varias veces colleronme en casa, pero como eu era un bo rapaz e tiña cara de bo, pois cando a policía chegaba pola porta, pois desconvencía que non sabía do que me estaban falando, que sí, que a mí me liaron para ser el delegado da escola, pero na cosa non iba máis a Pero nada. naquel tempo, a diferencia entre, quer decir, porque non había unha cultura de política democrática, non? Entón, quer decir, un sabía, un estudiante, sabía o que era a socialdemocracia. A diferencia que había co comunismo, Pois non, hai que ser realista. O sea, hombre, a diferencia era que eu era máis dialogante. E eles eran, eu os veía un pouco con menos capacidade de diálogo. Eu dicía, bueno, son un pouco diferente a esta xente. Depois, cando me planteaban a organización das asambleas, como os temos que colocar, bueno, a mí eso non me entusiasmaba, ¿no? Pero vamos, o que sí recoñecía era a súa capacidade de organización, que de verdade eran os que estaban loitando pola democracia. Na universidade era, bueno, inmensamente mayoritario, ¿no? Había xente da ORT, do Partido do Traballo, da Liga Comunista Revolucionaria, pero realmente os máis organizados pois eran as xuventudes do Partido Comunista, ¿no? Pero efectivamente, aínda que che pasaban moitos libros de Marta Hannecker, de todo tipo de literatura, digamos, marxista, bueno, a ver, al final era, queres loitar contra o fascismo, contra a ditadura, e iso era o que había, ¿no? E eu encantado, estaba encantado porque realmente os admiraba, porque
aínda que eu depois me integrei moi forte no tema de pues, repartir propaganda nas fábricas, as manifestacións, en unha delas empezou a disparar a extrema dereita e a mí casi me pilla, de feito lle deron a unha rapaza que iba a Laumiña en la calle Preciados, e bueno, pero eras un pouco inconsciente, ¿no? O sea, non, de feito, a miña parella naquel momento viño a Madrid e dixo, pues estades locos, pero sabes no que vos estás non éramos conscientes realmente de que nos estábamos movendo, pero por outra parte, sí considerábamos que era moi importante o que se estaba a facer, ¿no? Bueno, logo ti ronraches ou queimas o carné do partido, rematas a carreira, empezas a traballar como enxeñeiro, supoño, non? Sí, rematei en suño, en setembro xa estaba, vamos, teña como 6 ou 7 ofertas de traballo, en aquel momento había moita demanda en enxeñeiros, non? E nada, empezo a traballar xa en setembro, empecé a traballar en empresas francesas, depois traballei en unha empresa alemana, en unha empresa sueca, e bueno, chegou un día, cando tiña 26 anos, me chamaron de Fenosa e me dixeron que me iban a facer un test tal, e que me ofrecían aos 26 anos a dirección do mantemento das centrais hidráulicas de Fenosa, de todas as de Galicia, con casi 400 persoas ao meu cargo, superprofesionais, xente con unha trayectoria espectacular. Entroume un pouco de tembleque, pero dixen, bueno, na vida hai que... Pero hai actividade política, digamos... A deixei totalmente, sí. Pero bueno, pero cambiei bastante, o sea, eu estou satisfeito desa época. Recordo, por exemplo, que cheguei á Central das Conchas, sabes, fronteiriza con Portugal, despois de Bande pa baixo, pois había un posto da Guardia Civil porque era fronteirizo, ¿no? A casa cuartel da Guardia Civil era absolutamente deplorable, tenía goteras, vivían ali como 20 ou 30 familias, ¿no? E ao lado, ao carón, había un poblado de chalés de Fenosa que non usaba ninguén, casas maravillosas tipo nórdico, e entón, bueno, cando cheguei, o sarxento da Guardia Civil que estaba ali de xefe do posto, le avisaran, oye, cuidado que este é un roso peligroso, e tal, e cheguei ali e tenía prevencións. Entón, dixen, oye, que me gustaría ver onde vivides, e cando vin o estado, dixen, o próximo día que veña aquí, imos a poñer en habitabilidade o poblado de Fenosa e desde Fenosa lles vamos a ceder as vivendas aos guardias civis, non? Non o podían creer, e volvín un mes despois, cando xa estaban instalados nas vivendas, e me dixen, joder, que teña que vir, faloche do ano 81, o sea, cando o golpe de Estado, ¿no? Sí. Que teña que vir un comunista aquí a darnos vivenda, o Guardia Civil estaba desencaixado totalmente. Supúsome problemas, que a dirección, pois, oye, que é unha propiedade fenosa, se o deixas, a mellor collen dereitos adquiridos, digo, mira, non pode estar esa xente ali, digamos, traballando para nós en esas condicións, ¿no? Bueno, ti pasas do traballo como enxeñeiro e empezas a producir cine. Sí. Eso como productor. Quero dicir, eso é que estabas forrado xa ou como foi? No, se che podo contar, a primeira película foi Continental, unha das 3 primeiras películas que se fixeron en Galicia, xunto con Sempre Sonsa e Ursa, no? Que se estrearon en novembro do 98, do 89, no novembro do 89 en Vigo, no Fraga, unha das últimas actividades que hubo no Fraga. Tiven que arriscar o pouco que tiña e o que máis emoción me deu é que o meu pai, que remataba de xubilarse e lle deran unha indemnización, me avalou ca súa indemnización. O sea, unha locura en este momento. Pero como te deu por aí? Bueno, eu colaboraba con xente que facía curtametraxes, tiña un amigo que me meteu no asunto que era Xavier Villaverde, e empecé a nivel profesional, eu traballaba con unhas brigadas de traballos en tensión de Fenosa, entón, para evitar riscos de accidentes, empezábamos a dramatizar accidentes, ¿no? E os gravábamos, e empezamos a facturar, ¿no? En ese caso era a Fenosa e outras empresas. A partir de aí, fomos juntando uns poucos cartos e dixemos, pues, imos montar unha produtora, que foi unha das 2 primeiras produtoras profesionais de audiovisual en Galicia, no ano... Isto foi esa anterior, no 82. E no 88, bueno, a cousa empezou a medrar e tiven que tomar a decisión. O sigo de enxeñeiro, ou xa me meto a fondo en isto. Decidí meterme a fondo neso, pois ante o desconcerto con 2 rapaces pequenos, con desconcerto de toda a familia que decía, pero estás loco, un posto que tes aí de directivo en Fenosa, tan novo que
De feito, varios dos meus compañeros chegaron a ser os maiores directivos da compañía, non? Pero, bueno, tiña un pulso, a cousa tiña pinta, e depois dábame o pulso que Galicia necesitaba unha industria audiovisual, non? Así como Chano, por exemplo, que eu admiro moito, Chano Piñeiro, iba máis pola vía creativa, pola vía máis cultural, pola vía de poñer a Galicia no mundo da cultura do cine. Eu iba claramente pola vía industrial, pola vía de desenvolver un sector que dera traballo a xente. En algúns momentos fun bastante criticado por isto, porque, claro, ao principio non había aínda un Star System galego, entón eu para conseguir financiamento das televisións de fora, vamos, de estatais ou internacionais, necesitaba meter actores que non eran galegos, entón as películas as rodábamos en español, por iso fun moi criticado, pero non me arrepinto porque conseguimos verdadeiramente montar unha industria, en aquel momento, ademais, nos anos a principios de 2000, moi potente, de onde saíron todas as persoas, a maioría mulleres, que agora producen audiovisual galego. Respóndeme unha cousa, cal é a diferencia, ou como entendes ti a diferencia? Porque esa é unha cuestión casi filosófica, non? Entre galeguismo, nacionalismo ou independentismo, non? Porque vos definides como galeguistas e non como nacionalistas ou independentistas ou asociacionistas. Hombre, creo que a diferencia entre galeguista, nacionalista e independentista é evidente. Pero eu non a pillo. Sí, home, independentista é querer desenvolver un Estado diferenciado do Estado español. Evidentemente, nós aí non estamos, non? Pero creo que unha parte importante incluso do BNG non está aí tampouco, Entre galeguista, soberanista e nacionalista sí que é verdade que a veces é máis complexo sobre todo porque é un, digamos, é un abano de posicións, non é unha cousa tan pechada. Depois tamén, quizáis, eu nunca me considerei nacionalista, pero quizáis polo presuízo da xente que interpreta o nacionalismo como unha cousa pechada, intransixente, cando non ten por que ser así. Outro día, igual que cando digo do feminismo, non? Ti estás a favor, eu non son feminista, dice unha muller, pero ti estás a favor da igualdade de hombre e muller? Claro, pois entón eres feminista. Pois outro día me comentaron, ti che consideras nacionalista? Digo, pois nunca me considerei nacionalista. Pero consideras que Galicia é unha nación? Evidentemente. Pois entón eres nacionalista. Bueno, as interpretacións dos termos, pero a mí gustame máis o termo galeguismo e soberanismo cidadán. O sea, primeiro, a pertenza por este país, no? Como fundamental que o ten a inmensa maioría dos galegos, máis que os vascos e máis que os cataláns, eu considero. No? E depois o tema do soberanismo cidadán eu interpreto como a capacidade de decidir sobre o que nos afecta. Que vai máis alá incluso de posturas ideolóxicas, no? E de programas políticos. O sea, decidir se nos interesa que o AVE ou nos interesa máis enlazar toda Galicia a 200 km por hora, Coruña-Ferrol, Coruña-Lugo, Lugo-Ourense, Pontevedra, Vigo, Porto, que a mí me parecería unha liña moito máis importante que ir a Madrid, por exemplo. No? Para mí eso é o soberanismo, que vamos decidir sobre esas cousas. No? E despois, evidentemente, chegar a un acordo plurinacional, no? En donde o Estado español teña claro que hai nacións, que Galicia é unha nación igual que o País Vasco e Cataluña e que hai que modificar a Constitución para dar entrada a todo ese posicionamento, a esa situación das nacións do Estado. No? Bueno, ti eres consciente que lideras, bueno, que consta que as enquisas pois van dando aí pouquinho a pouco, cada día un pouquiño máis, pero bueno, lideras unha acción de tres forzas principalmente, non? Sí. Son un resto das mareas, con compromiso por Galicia que nunca chegou a solidificarse, e cun partido galeguista que é un nome moi nostálxico, pero non ten forza ninguna, non? Entón, digamos, como se pode coller eso e con eso pois ter unha forza política con representación? Pois complexo, sobre todo cando desenvolves en un mes, non? Pero eu penso que a sensación... Pero por que non un mes? A ver, por que non o fixestes isto hai 5 meses? O tentamos, es que o tentamos. Nos falamos con todos antes das eleccións. Por que Luís Villeres deu un paso atrás? Precisamente porque o recelo de algúns partidos era aquí veñen estes co seu mascarón de proa. Entón, quitemos el, dixo, se retira o mascarón de proa e a ver se así hai un entendemento posible de todas as forzas soberanistas, non? Pero non foi posible. Nos o tentamos desde o mes de setembro do ano pasado,
e non houve maneira. Ao final, decidimos que, dado que fracasáramos nese intento, decidimos non presentarnos, pero claro, esta nova convocatoria é unha convocatoria de reconstrucción do país. Entón, unha forza política que non está en este momento histórico, mellor que se vaya a marche para casa. Decidiu as bases de En Marea que había que presentarse e o Partido Galeguista e o Compromiso para Galicia estiveron dispostos a chegar a un acordo, porque ademais, evidentemente, se vendemos unha opción transversal, pues, como non imos podernos poner de acordo previamente, ¿no? Esa opción, evidentemente, é duro, pero o mensaxe, o vemos durante toda a campaña electoral, hai moitísima xente en Galicia que ten claro que se en Galicia houbera unha forza galeguista, soberanista, transversal, dialogante, que supera falarlle a toda a cidadanía, Galicia iría un pouco mellor como lle vai a outros países, a outras nacións de España, ¿no? Porque o que está claro, cando nos din que traballamos para o Partido Popular, que nos lo están dicindo, ¿no? E eu creo que todo o contrario. O tripartito de Pedro Sánchez, que lle chamo, os que chegaron ao pacto para que Pedro Sánchez fora presidente, teñen claro, eles mesmos teñen claro que non son suficientes. E falta precisamente este tipo de plantexamento de oferta electoral que recolla xente da abstención e que lle quite votos ao Partido Popular. A única maneira de gañarlo ao Partido Popular é quitándolle votos ao Partido Popular. Pero hai xente que está máis preocupada de se quedo de primeiro ou de segundo que verdadeiramente de gañarlle as eleccións ao Partido Popular. Nós non estamos aquí para estar 4 anos sentados ali na oposición, que eu xa experimentei e é verdadeiramente tremendo, ¿no? Traballar tanto para que a incidencia na sociedade sea tan baixa, ¿no? Nos vinimos aquí para romper o paradigma, para que de verdade, de cara ao futuro, xa agora, pero tamén de cara ao futuro, haxa unha nova forza política en Galicia que lle interlocute a todos os galegos. Non nos vimos aquí a ser líderes de nada, vimos aquí a que o Partido Popular pase a oposición para contar cos seus votantes, tamén non vamos facer o mesmo que eles, de que todo o que digades fora, sino porque representan a moita xente en Galicia, hai que contar con eles, pero na oposición. É aí onde o Partido Popular empeza a plantexarse o de consensuar, o de dialogar, como fixeron con Ingreso Mínimo Vital. Sabes que votaron a favor, si eles estiveran no goberno con maioría absoluta, non sacaban unha lei de Ingreso Mínimo Vital ni de coña. Bueno, Pancho Casal, pois moitas grazas. Moitas grazas, foi un placer. Sí, moi interesante, moita sorte. Moitas grazas. Moi ben, oye, pois moitas grazas.